Pontevedra resume en 82 paneis as medidas coas que se prepara para enfrontar o cambio climático. Hoxe inaugurouse a exposición Pontevedra Flúe. A exposición pretende, en primeiro lugar, explicar claramente que é o que queremos facer en cada zona da cidade e que a xente teña conciencia e teña coñecemento de cada un deses investimentos, que saiba en que vai consistir, que saiba en que fase están. A mostra xa se pode visitar na Ponte do Burgo. Está formada por 20 cubos que resumen as 20 actuacións que compoñen a estratexia impulsada dende a Concellería de Desenvolvemento Sostible. Que supón, insisto, transformar urbanísticamente Pontevedra, supón evolucionar o modelo de cidade cara a unha cidade aínda máis perfecta, unha cidade que traballo verde, que traballo azul e, sobre todo, supón xerar, insisto, que é moi importante, tanto como anterior, actividade económica, emprego e oportunidades de desenvolvemento para as empresas desta cidade vinculadas a esa chuvia de millóns europeos que terá que vir para España e particularmente para Pontevedra nos próximos anos. A exposición recompila 75 fotografías actuais e 34 históricas. Incluso incorpora 2 montaxes fotográficas para amosar o impacto que o cambio climático tería na cidade se non se actúa. Ilustra ese risco de inundación que ten Pontevedra, non segundo os nosos datos, senón segundo os datos da Xunta de Galicia e do Ministerio de Medio Ambiente, de risco de inundación non dentro de 100 anos, que parece sempre que unha cousa que nunca ímos chegar, senón dentro de 20 ou de 25 anos, incluso de non facer nada, non? Que é que, supón, por exemplo, neste entorno do Lérez, pois pódense producir desbordamentos do río que aneguen prácticamente toda a zona baixa da cidade e que teñamos o río tocando aos pés do estadio de Pasarón, con toda a zona da Xunqueira inundada. Con esta actuación, o edil busca chegar aos contidos de Pontevedra Flúe á cidadanía, convertindo a estratexia nun proxecto de cidade. Non é que isto sexa un proxecto do Partido Socialista, non é que isto sexa un proxecto de Iván Puentes como Concelleiro de Desenvolvemento Sostible, senón que, como todos os proxectos que funcionan de verdade, queremos que sexa un proxecto de cidade. O destape do Gafos, o Parque de Auga na contorna da Illa das Esculturas ou a rehabilitación da ponte do ferrocarril son algunhas das intervencións contempladas en Pontevedra Flúe que se executarán próximamente. Ademais, a mostra recolle outros plans como a renaturalización do paseo de Rafael Areses ou a recuperación da Xunqueira de Alba.